Buenos días de nuevo. Hoxe queremos interpelar ao Goberno sobre unha situación que para nos é tremendamente dramática e que está dentro dos objetivos do Partido Popular. A rebaixa salarial e as políticas que para combatila, se que pretenden combatila, vai a sacar adiante este Goberno. Porque parece que a única saída á crise económica que plantexa o Partido Popular é que esta sexa solventada en baixa rebaixa dos salarios. Trataré na miña exposición de explicar que isto non só é falso, sino que, además de ser falso en términos económicos, supón un risco tremendo para as persoas que están detrás e que sufren as rebaixas salariais. Onte mesmo, o ministro de Economía decía unha auténtica barbaridade, non? Decía que a rebaixa salarial non era positiva para as persoas, pero si o era para o interés xeral. Nesta frase que podemos sacar de conclusión, cal é o interés xeral do Partido Popular? A que se define interés xeral por parte do Partido Popular cando o seu ministro reconhece que a baixada de salarios é perxudicial para as persoas? Que é o que defenden vostedes? Máquinas, entes extraños ou corporacións multinacionais? Queda claro que o que defenden vostedes é a brecha social e, polo tanto, que unha maioría se quede con eses cartos que deixa percibir unha minoría. Para nós, esta situación é tremendamente preocupante, sobre todo porque siguen empecinados en sacar adelante as receitas do FMI ou de Europa que plantexan que continuar que haga máis salarial. E o digo, ademais, en base a unha falacia, plantexan que a rebaixa salarial mellora a competitividade e a productividade das nosas empresas e do noso tecido industrial. Eu vou a facer un símil futbolístico, por eso de allanar o linguaxe parlamentario. Se fose certo que os baixos salarios mellorasen a competitividade e a productividade das nosas empresas, por que a Liga Española gana sempre os equipos que teñen peor salario? É así. Se eso fose certo, se fose certo que a rebaixa salarial é capaz de atraer inversións de elementos externos para producir no noso país, porque en índice per cápita, en África, é onde peores inversións do conxunto do mundo se fai. Son dúas afirmacións que son falsas. Competir en base a salarios e plantexar que a rebaixa salarial chama a inversión externa no noso país é un error. E a rebaixa salarial ten un inicio, as continuas reformas laborales. Dende a aprobación da reforma laboral do Partido Popular, o montante da rebaixa salarial media neste país foi de un 10%. E non foi casual. A reforma laboral do Partido Popular cumple os seus objetivos. O primeiro era abaratar o despedimento, pronto plantearán que o despido, ademais de ser libre, sexa gratuito, e a segunda era abaratar os salarios. E o están conseguindo. E o están conseguindo porque a devaluación da negociación colectiva ou priorizar a capacidade do empresario para impoñer condiciones laborales baixo a amenaza do método de despido ou da peche da fábrica supón que neste país os traballadores teñen que aceptar peores condiciones laborales para continuar traballando. Pero van máis alá, a propia reforma laboral favorecía a contratación a tempo parcial. E esa contratación a tempo parcial, en realidade, agocha contratos a tempo total pero que non se pagan. Neste país xa, os traballadores cobran solamente un 28% menos da xornada que se fai efectiva. Unha de cada 4 horas que traballan os traballadores deste país non se cobra. E iso é a responsabilidade do Partido Popular, que pretende que para sair da crisis simplemente se utilice a debouca do salario, simplemente se utilice a explotación da clase traballadora. Pero, a donde van a parar cada peso, cada euro que se lle rouba a clase traballadora? Pois van a parar o IBEX 35, as familias capitalistas e os bancos. Porque, na mentre reducimos un 10% os salarios deste país, que estrano que se incrementaron os beneficios das empresas do IBEX 35, ou foron incrementándose a capacidade económica das familias que teñen, maioritariamente, accións na bolsa deste país. Vostedes, cando falan de rebaixa salarial, non están facendo desaparecer eses cartos. O que están facendo é quitarlos os traballadores polo seu esforzo para drenarlos as grandes multinacionais, os bancos e aqueles que, en definitiva, pagan os hombres con que vostedes van a campar. Pero é un error. A propia Fátima Báñez dixo antes que non se podía continuar na senda de baixar de salarios. Pero é un error en términos económicos por unha cuestión fundamental. O 99,3% do Producto Interior Bruto deste país depende da demanda interna.
E esta demanda interna, un 60% o fan os fogares. E dese 60% os fogares, o 87% dos fogares do país viven dun salario ou dunha prestación pública. Por tanto, se nosotros somos capaces de reducir salarios e prestacións que se derivan dos salarios, é certo que vamos a reducir a demanda interna e, por tanto, vamos a colapsar a nosa economía. Non se pode plantexar que vamos a melhorar a nosa situación económica en base ao 0,7% do PIB que non depende da demanda interna. É un error, é unha barbaridade, pero vostedes defenden ese error, esa barbaridade, porque o que defenden é unha sociedade dividida en dúas clases. Unha minoritaria, cativa, que ten todos os recursos, e unha mayoritaria que apenas pode sobrevivir. Pero é un error en términos de justicia social, pero tamén en términos de Estado. Porque a rebaixa do salario significa que tampouco haberá ingresos para os nosos servizos básicos. A rebaixa do salario está significando problemas na nosa caixa de seguridade social. As pensións de país non están en risco para a idade dos nosos traballadores. As pensións neste país están en risco por os baixos salarios e os grandes índices de desemprego que con esta política nos conducen cara a abismo. Nosotros plantexamos de unha forma concreta que non se pode continuar nesta senda e nesta deriva. Cada vez que o Partido Popular toma a decisión de continuar baixando salarios e empeorando as condicións laborais, o que está ponendo é balas na recámara desa escopeta, dese fusil, desa pistola que mata seres humanos cada día. Esta semana se daba unha noticia que é tremenda. Decenas de persoas deste país ofrecen os seus corpos á ciencia para evitar ter que pagar o seu funeral. Neste país a xente xa non pode nin morrer dignamente. Non ten cartos para vivir, pero tampouco ten cartos para vivir dignamente. Vostedes, desde a reforma laboral, un 10% menos, un 10% menos de ingresos salariais, pero neses mesmos momentos, onde reducen un 10% os ingresos salariais, son capaces de subir impostos indirectos como o IVA, o IBI, a contribución dos concellos, de incrementar os precios da luz, de incrementar os precios do gas, de incrementar os precios da gasolina. E xa me explicarán vostedes como se vai a poder sobrevivir un traballador deste país que reduce o seu salario cada vez e cada ano, na mentras o día a día lle cada día máis caro. Vostedes condenan a miseria a unha maioría social porque é o seu modelo. Porque saben que unha persoa preocupada en chegar ao día seguinte é unha persoa que non se pode organizar, que está preocupada en sobrevivir e que, polo tanto, ten dificultades para activarse políticamente e quitar do medio aqueles que os oprimen e os explotan. Esta política salarial implementada no Partido Popular ten feito que neste país un 27% dos traballadores sean pobres. Un 27% dos traballadores deste país están por debaixo do nivel da pobreza. É un elemento brutal. Neste país, traballar xa non significa vivir dignamente. Neste país se pode traballar e se pode ser pobre. Pero incluso vamos máis alá. Vostedes defenden a empregabilidade propia, o que chaman emprendedores. Por que non din que 40% destes emprendedores cobran menos de 7.500 euros ao ano e, por tanto, tamén están por debaixo do limiar da pobreza? Vostedes queren cidadáns pobres, cidadáns sumisos, porque cada euro que lle quitan a estes cidadáns son euros que van a parar, insisto, aqueles que lle pagan a vostedes as campañas. E non dicimos que isto é un roubo, que non se pode continuar esa política, que non é de recibo que un goberno lle roube a maioría social para darlle a minoría social. E se lles molesta o roubo, lles podo dicir o que significa. Roubar e quitarle algo a alguén que lícitamente é de él. E o salario é directamente daquel que o produce, daquel que vai a súa fábrica, a súa empresa a producir, e vostedes o rouban para darlle os de sangre. Pero non se preocupen, se queren, retiro roubar, e podo dicir que vostedes estafan, afanes, timan, mangan, sisan, desposan, sustraen o salario o conxunto de clase obreira deste país simplemente porque a súa ideoloxía fai que estean ao servicio dos grandes intereses. Nosotros non podemos entender esta situación. E lle preguntamos, van a existir na dinámica de recortar dereitos, de recortar salarios e de convertir a clase obreira deste país en clase esclava? Van a ser vostedes os novos tratantes de esclavos do siglo XXI? Van a ser vostedes os que utilicen os látigos para exprimir cada día máis os traballadores? Ou van a cambiar de rumbo e entenden que o reparto da riqueza, que a capacidade de traballar de condicións dignas e con salarios dignas é o único que nos van a sacar do pozo? Unha persoa con capacidade para investir, unha persoa con capacidade para gastar,
de unha persoa que axuda a que se incremente a economía neste país. Unha persoa preocupada de chegar o primeiro o contenedor da basura para atopar os esposos de calquera supermercado é algo que non podemos permitir. E iso é o proxecto e o modelo do Partido Popular. Lamento profundamente que non este a Consellería de Emprego, porque parece que a Consellería de Emprego estas cousas da igual. Igual que dá igual que os empregados do país cobren menos. Me gustaría que en vez de estar inaugurando obradoiros de emprego que siguen sendo man de obra barata, con salarios miserentos para cubrir as miserias dos alcaldes, que utilizan esos traballadores dos obradoiros de emprego para facer as obras que teñen que facer traballadores asalariados con salarios dignos, estou aquí para explicar cal é a súa política. Pero espero que vostede me dê unha resposta. E se non así, vostede tamén será culpable da miseria, vostede tamén será culpable de que cada día neste país a xente viva en súas condicións e que un de cada 4 traballadores do país sexa un traballador pobre. Máis nada, e moitas gracias.